Por eso hoxe empezamos a desenvolver ese plan que comprometimos en Monforte, cando presentamos a Ribeira Sacra. E ese plan consiste en concretar todas as accións de unha única consellería, a Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio, por onde empezamos. Esperamos ter este plan definitivamente finalizado a finais deste ano, a principios do ano que ven, pero xa entramos e activamos o plan Ribeira Sacra. Poñemos os primeiros 3,5 millóns de euros, basicamente para ordenar o territorio, ordenar as vivendas, ordenar a paisaxe e facer todas aquelas actuacións específicas para poñer en valor o entorno de ese paraxe que esperamos se convirta en Patrimonio da Humanidade no ano 2021. Son 10 propostas. Primeira, impulso dunha nova área de rehabilitación integral. Importantísimo asunto, porque abrangue a todos os concellos que a conforman e porque supón financiamento para rehabilitar as vivendas e financiamento para rehabilitar espazos públicos. Por lo tanto, os concellos poden solicitar a mellora das prazas, a mellora dos lugares de encontro da Ribeira Sacra e os veciños poden solicitar incentivos para rehabilitar as súas casas e as súas posesións. Segundo asunto, aprobamos o Plan Territorial Integrado, que é un instrumento urbanístico específico para solventar algúns problemas fora de ordenación que temos nos 20 pico concellos da Ribeira Sacra, e este plan territorial integrado se vai a concretar para os 14 concellos que se consideran de máxima protección BIC, non é para a totalidade, senón para os 14. Con isto vamos a investir unos medio millón de euros para esta PIC, Plan de Territorial Integrado. Son Carballedo, Castro Caldelas, Chantada, Nogueira de Ramuín, Pantón, Parada do Sil, Monforte de Lemos, A Peroxa, A Pobra do Brollón, Rivas de Sil, San Xoán de Río, Osa Viñao, Sober e Teixeira. Isto, digamos, que é o núcleo duro dentro do ben de interés cultural que abrangue a totalidade da Ribeira Sacra. Terceiro asunto, importante, Plan Urbe. Este Plan Urbe o que financia directamente son proxectos de recuperación de espazos. Por exemplo, as contornas da Iglesia de Santa María de Nogueira de Miño, en Chantada, ou o Mosteiro de Rivas de Sil. Estamos referindo ás prazas fora do mosteiro. Evidentemente o mosteiro xa está restaurado desde hace tempo. Cuarto decisión, intervención integral na parroquia de San Fid de Asma no concello de Chantada. Hai unha gran densidade de construcións que fan aconsellable fixar certas pautas de intervención sobre as mesmas, é dicir, en Román Paladino, mellorar as construcións que hai nesta parroquia. Quinta proposta, unificar nunha soa as dúas áreas de especial interés paisaxístico, que tiñan dúas normativas distintas, os Cañón do Sil e o Cañón do Miño. Pois agora vai a ter unha única normativa, unha única área de interés paisaxístico, que son os dous cañóns, tanto dos ríos importantes de Galicia, que percorren. Hai máis ríos na Ribeira Sacra, pero estes grandes, como saben, é o río Sil e o río. Sexta proposta, pacto pola paisaxe. Promover a protección e mellora deste territorio e vamos a encargar ao Consorcio da Ribeira Sacra que ten a disposición 700.000 euros para construirlo. Se trata de facer un plan de acción da paisaxe para os seguintes itinerarios. Chantada, Ponte Nova dos Peares, un itinerario. Segunda, Monforte de Lemos, Mosteiro de San Esteban e Rivas de Sil. Sétimo, sensibilización ambiental. Vamos a establecer un proxecto piloto para centros escolares desta zona que participen nel e que poden colaborar na recuperación dos viñedos e zonas degradadas. Isto vamos a facelo dentro do programa Voz Natura. Octavo, nova ruta de árbores con historia. Vamos a diseñar unha nova ruta dentro do catálogo galego de árbores enlleiras localizadas no ámbito da futura reserva da biosfera. Novena, proposta, estudo do impacto do cambio climático na Ribeira Sacra, 75.000 euros. Vamos a recoller de forma profesional datos meteorolóxicos, climatolóxicos, vamos a normalizados, os que xa temos recollido nas últimas décadas. Vamos a desenvolver un estudio preliminar para tendencias futuras de certos parámetros de chuvia e temperatura que son moi útiles para a viticultura e o resto de cultivos que se van a facer na Ribeira Sacra, agora, si cabe, con maior protección. E por último, o 10º asunto é a declaración da Ribeira Sacra como reserva da biosfera. Xa acabamos o documento técnico, xa sometimos a información pública ese documento técnico, xa recibimos alegacións que pechamos o 9 de setembro, é dicir, fai uns días,
deste mes e agora o presentamos á Secretaría do Comité Español do Programa da UNESCO. No caso de obter esta declaración tamén da Reserva da Biosfera, pois estaríamos coa sétima Reserva da Biosfera que temos en Galicia.